Unha marea de seguidores da música punk e metal conquistaron esta fin de semana Viveiro gracias ao Resurrection Fest. Durante 4 días, a esplanada do Porto de Celeiro converteuse nunha cidade adicada á música, onde o bon ambiente foi un dos grandes protagonistas. Durante todo este ano que leva feito o festival nunca houve problemas e iso é importante, que se a xente tamén ten que divertirse e creo que agora acabamos de ver unhas imágenes aí que estábamos vendo e vendo como se divertía a xente, pois é espectacular. O evento acadou un ano máis récord de asistencia pola presenza dun centenar de bandas e, por suposto, a Rammstein, cabeza do cartel do festival nesta edición. Contan a organización que hai 1000 persoas máis que o ano pasado. Bueno, máis xente, máis medidas de seguridade. O Resurrection Fest acolleu a máis de 20.000 persoas por día, o que supón un revulsivo económico para a localidade de Viveiro, para a Mariña e, en xeral, para a provincia de Lugo, xa que moitos non só limitan a súa visita ao festival. A xente, sobre todo, pregunta polo que queda cerca. Entón, sobre todo, Mariña e Lugo tamén, cidade de Lugo. Fuimos á Praia das Catedrales ese outro día. Bueno, yo había estado, pero a mis amigos le gustó mucho. A Praia de Bares, hemos ido a un montón de sitios con el coche. El domingo de camino iremos á Praia das Catedrales e, nada, por Viveiro. Amigos, parellas e familias enteiras explicaron aos veciños que o gusto pola música non entende de idades. E hai quen acudía cos máis pequenos para disfrutar dunha das mellores bandas destes estilos musicais. E o ritmo termina por conquistalos. A mí gustan os ruidos, gritos. Eu porque estou acostumbrada a oíla no coche. Dende a Deputación de Lugo aportáronse 130.000 euros ao evento, que axuda a coñecer a localidade de Mariña e a provincia fora das nosas fronteiras. Creo que hai que seguir con este tipo de eventos. Este ano vamos a empezar a patrocinar outro na Ribeira Sacra e creo que poñen a Lugo no mapa, que é unha das nosas prioridades, non? O turismo. O esforzo dos organizadores e dos patrocinadores non é de balde. As sensacións auguraban unha larga vida ao Resurrection Fest.